La Diputación de Ourense se unió a la convocatoria de la Federación Española de Municipios y Provincias, guardando 5 minutos de silencio en la entrada principal del Pazo Provincial. Que son momentos moi difíciles, dende a Diputación de Ourense podemos facer este tipo de actos que o que queremos mostrar é o apoio a todas as familias, tanto das víctimas mortais como de todos os que están todavía nos hospitais, debaténdose entre a vida e a morte, e a maneira que temos nós desde aquí de poder mandar un pequeno agarimo para que todos poidan sair adiante, sobre todo agarimo aos familiares desas víctimas mortais. A verdade é que a total repulsa dende todo o grupo de goberno que isto non é xusto, pero todos debemos combatir xuntos este tema, non debemos nunca terlle medo a este tipo de situacións, entre todos, todo o Estado, o conxunto do Estado español debemos traballar e debemos estar xuntos para combatir este tipo de actos. Pois estamos aquí para, dunha maneira simbólica e como representantes públicos, dar conta do noso rexeitamento a esta sinrazón, a esta barbarie que mata a inocentes coa pretensión de sementar o terror e de impoñer unhas ideas. E nos, precisamente o que estamos dicindo é en contra, o que estamos manifestándonos é precisamente en contra diso, en contra da matanza de persoas para impoñer ideas, sexan estas políticas, religiosas ou de calquera índole. Hoxe que se trataba era de amosar o noso apoio ao pobo catalán e a solidaridade ás vítimas e aos familias das vítimas. O que desexamos é que este tipo de actos terroristas non se volvan a producir nunca máis e, sobre todo, o que pedimos o que desexamos tamén é o pronto restablecemento daquelas persoas que están feridas e especialmente das que están nunha situación máis grave. Las banderas de la Diputación estarán a media asta durante 3 días en señal de luto.